entiendo cómo cantáis en gallego. No es ni un idioma y lo hablan los paletos. Mire señora, eu canto como quero e a súa filla ven a vernos todos os concertos. Aún por encima habláis con la geada. Habláis gallego y lo habláis mal, no os entiendo nada. Botalle os bailes e deixe de estar amargada. Vale sin tonterías e mellor estar calada. Canta, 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 canta en castellano, que estamos en España, no me seas maleducado. Baila, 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 baila de gallego, una jota, una muñeira, que riquiños todos ellos. Canta, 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 canta en castellano, que estamos en España, no me seas maleducado. Baila, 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 baila de gallego, una jota, una muñeira, que riquiños todos ellos. Son fillas escondidas, escoitase os nosos temas e fala en gallego cando está cos seus colegas. Eso no es posible, mi hijo no es de aldea, no va a perder su tiempo escuchando vuestra mierda. Ay gallego, no soporto tu dialecto, no vais a llegar a nada, sois todos unos paletos. Ay gallego, no soporto tu dialecto, el seseo y la geada, eso es cosa de borregos. Ay gallego, no soporto tu dialecto, no vais a llegar a nada, sois todos unos paletos. Ay gallego, no soporto tu dialecto, el seseo y la geada, eso es cosa de borregos. Canta, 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 canta en castellano, que estamos en España, no me seas maleducado. Baila, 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 baila de gallego, una jota, una muñeira, que riquiños todos ellos. Canta, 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 canta en castellano, que estamos en España, no me seas maleducado. Baila, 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 baila de gallego, una jota, una muñeira, que riquiños todos ellos. Veña, papiñas. Benvidos, benvidas ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidos e benvidas ao Bar da Cantina, unha semana máis. Hoxe estamos en horario Champions, bueno, con delay, xa sabedes que nós o noso de empezar puntuais non nos gusta, non se nos dá ben, pero aquí estamos, contra a Champions, contra os grandes, non Fiti, primeiro o noso Arenteiro. Benvido, por outra Home, parte. primeiro, nada, gracias. Nada, primeiro o de sempre, non? Verde corazón e a Champions pa os equipos destes que están de moda, pero nós somos do Arenteiro. Exactamente. Bueno, pois o fin de xogamos, o domingo xogamos na casa, esa victoria, despois de 11 xornadas sen gañar, quero que me des aí un titular, non? Que resuma o que foi o domingo. Como cuesta sumar. Bueno, está ben. O meu, pois mira, estaba pensando, tiña na mente todo o día, pero creo que me vou ir un pouco pola rama relixiosa, adiantándome varios meses a Semana Santa, e vou dicir que foi Domingo de Resurrección. Bueno,
Oxe, que vou levar un pouquiño, que o Darío témolo hoxe entre bambalinas, que está un pelín ocupado, pois, pero dende logo sempre facendo ese traballo como o gran Casemiro do Carballiño, non? Ese traballo O feo, traballo sucio que nunca se valora. nunca se valora. Eh, pois nada, gustaríame, Fiti, que sei que tomaches boas notas do partido e sei que o vas a analizar moi ben. Que che pareceu estar enteiro xa un poquiño outra volta de folla, non? De Cuesta, o mellor ante un rival, pois evidentemente todos os rivais da categoría son difíciles, pero bueno, rival que viña como viña de gañar en Copa, pero nunha dinámica en Liga moi mala, e rival da nosa Liga, e primeiro toque de corneta ou primeira pedra do seu nivel para Jorge Cuesta, porque recordemos que o debut foi co Ourense, pero con poucos días, non, de poder traballar no partido. Que che pareceu, non? Contanos. Pois creo que pouco a pouco estánse empezando a ver a táctica que quere plantexar Cuesta, non? Os movementos, o plantexamento que quere plantar. A verdad que o tema este da Dilson, que xa o vimos en Tenerife, que sorprendeu moitísimo, creo que está saindo moi ben esa aposta. Está xogando aí como un media punta en ataque, pero metes en defensa a presionar moito máis. E a verdade é que descongestiona moitísimo o que é o mediocampo, porque realmente o mediocampo non é que non funcione moito. Entón, ante esa inoperancia que temos no mediocampo, pois buscamos ese balón largo no que a Dilson está sendo moi protagonista, non? Vexo con un equipo moito máis unido, non? Estánse vendo os seus automatismos tanto en ataque como en defensa, e a verdade é que é o que decías ti, non? No primeiro partido contra o Ourense non se podía esperar moito porque levaba 2-3 adestramentos. Co Tenerife, pois é un transatlántico da categoría, o normal era que se perdese. Incluso eu pensaba que íbamos perder por goleada. Empezáronse a ver brotes verdes e creo que o domingo, pois ante un equipo chamado a pelexar polo descenso con nós, creo que se viron cousas moi positivas, non? E sobre todo nesa primeira parte na que incidimos moitísimo por banda, en na que ten Mingo dúas ocasións clarísimas que non rematan en gol porque temos esa flechiña para baixo, non? E cando as cousas están mal, pois non saen. Sí, creo que nesa primeira parte, pois creo que enlazamos moi ben, non? Sobre todo cando se xuntaron Ferreiro e William de Camargo, e teño que dicilo, non? Alégrame ver que está empezando a participar no xogo. Sí que lle falta un pouquiño máis en defensa, pero bueno, parece que está un pouquiño máis implicado tamén. Bueno, sobre todo cando se enlazaban eles dous, pois creábanse ocasións demasiado perigosas. De feito, creo que unha ocasión na que remata Mingo de cabeza, unha xogada que inician eles dous, no centro, creo que todos Piñedo cantou o gol, bueno, pois a mala sorte de que o porteiro encontrou e non foi así, non? Pero creo que se veían esos automatismos, non? Gustoume moitísimo tamén ver como Diego Moreno doblaba moitísimo pola banda, non? Eses 2 contra 1 na banda. Bueno, pois veías un equipo bastante moito máis traballado. Sobre todo veías que Brais Val non perdía tanto a posición, sigue tendo ese defecto de que a hora de salir segue se escondendo moito, pero bueno, nesa zona de defensa, pois creo que creceu moitísimo neste partido. Sí que me gustaría que crecese un pouquiño máis Bastida, non? Todavía non se lle ve nin en saída nin en defensa, está como un pouquiño... É un 5, pero necesita implicarse un pouquiño máis no xogo. E despois creo que unha das grandes noticias do partido é o nivel que está dando o Liceo. Creo que atopamos xa unha parella de centrais moi boa. Creo que están dando os dous un nivel altísimo. Esperemos que en decembro, bueno, xaneiro, non nos leven a lor, non? Porque estáse vendo que eses dous centrais están nos dando unha estabilidade moi fina, non? Aí chegando ás coberturas, moi ben no corpo a corpo, moi ben por arriba, sí que costa un pouquiño máis a espalda a Liceu, pero bueno, moitísimo mellor que no comezo da tempada. E despois así salientar tamén o partido de Alvin, non? Creo que quitando os saques de porta que complicábase un pouquiño, non? Creo que fixo un partido bastante bo,
sea, sobre todo na segunda parte, cando o Talavera está chuchando, neses últimos minutos nos que eses rechaces que quedan no área, tapa moi ben, saindo rapidísimos, perdo do dianteiro. Creo que é un partido moi completo e, sobre todo, destacar o paradón que fai nese saque de esquina na que queren colgar o balón e fai un paradón que pega despois no longueiro, non? Vexo un equipo moito máis traballado do que estábamos vendo hasta ahora e, bueno, pois un pouquiño de optimismo e ilusión creo que podemos ver no campo e nos Piñedo e, sobre todo, seguir nesta línea porque veñen ahora dous partidos moi importantes nos que se sumamos mínimo 4 puntos temos a loita pola permanencia aí. Sí, sí, en este último que dis estou bastante de acordo, creo que sumando 4 puntos non é que volvas a empezar de cero, porque, bueno, ainda seguro que non estarías fora dos postos de descenso, porque hoxe en día é canto marcan eses 17 puntos o que é a salvación, pero sí que concordo contigo no aspecto de, sobre todo, mental, non? E de dinámicas. Hoxe comentaches moitas cousas, a verdade é que teño que dicir que tocaches todos os paus, eu non o podía haber feito millor. Estou bastante de acordo na meirande parte das cousas que comentas. Creo que o tema de William de Camargo é un tema moi recurrente porque evidentemente eu se teño dito a semana pasada direi no donde sexa que son o primeiro que lle estivo dando de paus. Eu tamén dixen nese momento que eu quería ver polo menos un William valente, non? Un William que collera o balón como fixo outro día en Tenerife e se botara o equipo ás espaldas, ou outro día na primeira parte que chega á liña de fondo varias veces e ten o balón en posicións últimas de 3/4, encarando, sacando corners nalgúna xogada. É dicir, quero eso. A min se me das eso e despois, bueno, en defensa pois costache máis e teño que decir que cuesta sí que incide moito, non sei tanto neste partido, porque sí que non me fixei tanto no encuesta, pero o día de Tenerife fixeime moito, porque estaba tamén nunha posición moi privilexiada, que veía un ángulo moi grande do campo, e sobre todo nos balances defensivos facíalle moita incidencia a William, non? Como animando a que fixera ese esforzo. Evidentemente, volvo a dicir, non creo que sexa un xogador que eso o vaya a dar como o che pode dar outro, pero se polo menos hacia adiante me das as cousas que me estás dando ahora e mas podes manter no tempo, pois é un xogador que vai ser aproveitable daqui a final de tempada, eso dabo fe que sí. Concordo moitísimo contigo no tema da parcela defensiva, creo que Eliseo outro día é o mellor xogador do Club Deportivo de Enteiro, de feito comentámoslo no campo. Bueno, creo que son todo boas novas. Quizás a menos boa nova é esa segunda parte. Que crees que puido paisar aí un pouco, sobre todo neses 20 minutos intermedios, que creo que o mellor Cuesta non estaba de acordo connosco, pero eu penso que hasta no tema Dilson, que tamén tocaches ese pau, creo que ata se notou a ausencia non desas disputas no medio do campo, deses segundos balóns que se levaba. Dani fai unha boa labor, non fai esa labor, que fai outra, pero eu creo que notou bastante incluso o Club Deportivo Arenteiro nesa segunda metade. Sí, é o que comentaba, non? Cando o partido é atascado e non tes esa referencia arriba para desatascar, baixar eses balóns, perdimos moitísima participación no xogo, non? Tamén hai que destacar que o Talavera neses minutos dá un pasiño adiante. Unha presión moito máis intensa, están moito máis replegados. Sí, axustan na segunda parte, axustan un par de cousiñas e nótalo. Nótalo. Despois hai que destacar a pillería de Cuéllar. Creo que foi clave, non? A entrada de Cuéllar non tanto no desborde, porque sí que é certo que non é que se vaya moito do lateral, pero a hora de poñer centros a área creo que estivo espléndido, non? Despois está esa xogada de pillerío na que Mingo fai o desmarque, bueno, realmente levántase do chan, está así como medio despistado, de repente colle de pillería, arranca, Cuéllar está listo, dalle un pase, teño que recoñecer que eu pensaba que no momento que pega no pau que non iba a entrar, non? Cámara sorte que estaba buscando. Sí, tal cual. Pero, bueno, por sorte entrou e a partir de aí sí que vin que o Talavera botouse cara adiante e xa sen medo, porque era igual perder un 0 que 2-0. Estaba en xogo ser o farolillo, non? Que, a ver, é un premio bastante jodido de asumir, pero
é o que había. Entón, estaba claro que o que perdese nese partido ia quedar moi tocado, anímicamente, sobre todo na clasificación, moito peor no caso do Arenteiro, Do Arenteiro, claro. pero vin que nese aspecto, cando quitamos a Dilson, do 62, creo que no que foi o cambio, Sí, máis ou ata menos, aprox. ata 80 máis ou menos, estivemos aí algo vendidiños. Despois, marcas o gol e, bueno, é normal a reacción do Talavera. Claro, que eu coido que o gol do Arenteiro chega case non no peor momento do partido, porque creo que o peor momento do partido son os minutos finais, onde evidentemente, pois, aínda que fuche superior ao teu rival na maioría dos minutos do anteriores, por así decilo, creo que sí que son os peores minutos en canto que tes a presión do resultado xusto. Isto pasa en todos os partidos, é decir, da igual quen sexa o rival, non? Podes estar vendo un partido do Milan ou do Bayern de Múnich contra o Estrella Roja, por decir unha cousa, vai gañando 1-0 Bayern na casa, sempre ten esa incertidume, non? Do resultado por algunha parte. Entonces creo que aí sí que o Arenteiro creo que non o supo xestionar ben, porque concedeu 2, 3, non diría que ocasións, pero sí acercamentos peligrosos, porque tiro foi o único ese, e non sei se nin contaron ese como tiro, porque ao final acaba parando el e dalle no longueiro, entonces entendo que foi o tiro a porta do Talavera. Evidentemente, pois coa presión do resultado, coa presión clasificatoria que tes nese momento, pois é normal que te vayas atrás e, bueno, pois que ao final acabes sufrindo un pouco, porque nunca se dixo que fora fácil gañar un partido en primeira ref, non, Aitor? Sí, sobre todo nun partido que estaba tan nivelado, non? Tanto, además, é que estaba nivelado en todos os aspectos. Os dous viñan de 5 derrotas consecutivas, os dous estaban anímicamente destrozados, non lles entraba a pelotiña a ningún dos dous. Claro, eu entendo que desa primeira parte que fai o Arenteiro, na que o normal é irse con un mínimo un 0 o descanso. Non entra a pelota, eu creo que esa conversación, esa charla que ten Jorge Cuesta cos xogadores, eu creo que ten que ser sobre todo anímica, non? De, veña, hai que seguilo intentando, que se seguimos facendo as cousas como ata ahora, a pelotiña vai terminar entrando. Porque realmente o equipo estaba facendo ben, non se lle podía decir nada. Movíase o balón rápido, lle daban as ocasións, pero cando a pelotiña non quere entrar, non quere entrar. Sí, que de feito, incluso, é unha cousa moi importante que o ten recalcado Cuesta dentro do día da súa chegada. El falaba moito de utilizar ou de conseguir que os xogadores tiveran esas diferentes alturas no xogo, non? Para poder combinar, que moitas ocasións non era só buscar un balón en largo de Lor para que Adilson o baixara e demais, non. Ás veces había salidas de balón, sobre todo por bandas. Evidentemente o xogo polo medio do Arenteiro non é tan fluido, pero sí que moitas veces, tanto pola banda de Diego Moreno ou pola de Jordan, buscaban esas saídas. Despois o que comentabas ti, as caídas tanto de William como de Ferreiro, que facían unha especie de superioridade, non? E podían combinar. Así chegou, de feito, esa ocasión primeira coa incursión de Diego Moreno por banda esquerda, metendo ese balón por dentro nesa ocasión tan clara, que para mí é a máis clara do partido, na que ten Mingo na primeira metade. E bueno, penso que eso está o conseguindo Cuesta para que o equipo poida trenzar máis xogadas, ter eses automatismos, non? Esa idea de traballo e de xogo que ten el, para que ante a falta ao millón de ideas ou de calidade en certos momentos, pois eses automatismos sirvanche para seguir poder avanzando e producindo, como foi o caso do outro día. Evidentemente, con Ferreiro é moito máis doado, que o día que non está, como outro día en Tenerife, eso nota o equipo. Bueno, pois creo que a partir de aquí o próximo partido de Ponferrada marcará un pouco como de real está sendo ou estivo sendo esta reacción dos últimos 2 partidos, e sobre todo con puntos esta última, non, Fiti? Sí, a ver, é que a partir de ahora son todo finais, non? Ata que non te volvas a enganchar o trenecillo, son todo finais. E vendo o estado no que está a Ponferradina, creo que é un bon momento para ir a visitarlos. Todos sabemos que é un equipo rocoso, pero este ano non está pasando o seu mellor momento, e creo que nós, non é que estemos nun bon momento, pero sí que estamos nunha dinámica de mellora continua.
o que diste non, o momento de plasmalo ten que ser ali, en Ponferrada. Non che digo xa a gañar, pero rascar un puntiño polo menos, eso anímicamente pos xogadores vai ser moi importante. Bueno, pois creo que quedou bastante ben resumido o encontro, non? Me parece que a verdade que analizado. Non sei que che pareceu, e antes de dar unha nova que quero dar, que che pareceu un pouco Talavera? E a min houve un detalle que me flipou, que estabas comigo e Sí, falámolo, que aparte despois en rolda de prensa como que acentúa ese erro do adestrador visitante, non? Que comentaba que levaba non sei cantos días en Talavera e que xe levaba como 4 ou 5 roldas de prensa e só 3 partidos, é dicir, levaba ou 3 adestamentos, perdón, que levaba máis tempo nos micros que no campo. Pero sí como unha xogada, non, donde metimos o gol, estaba revisando o cartón árbitro e por 2 veces sacaba o cartón de pedir o VAR, non, do peto e como que alguén lle tiña que decir, oye, mira, non, que isto xa se revisa só. Sí, foi un detalle bastante curioso, non? Que eu non sei Anécdota. se é por descoñecemento da norma, porque non sei, a verdade que non teño coñecemento deste adestrador, pero chamoume bastante a atención, non? Porque se el non está atento, o resto do corpo técnico ten que dicir, mira, non o pitas porque nesta categoría todos os goles van ser revisar. Sí, de Pero foi feito, no bastante momento que chamativo. saca o cartón do peto é como que nese momento alguén o está chamando do banco e cando xira a cabeza, non? E ello deben de comentar, Sí, pero entendo que o gracioso que volve a facelo despois, non? E nunha primeira vez acércase sí, ao cadro o árbitro, o cuarto árbitro, entregándolle a tarxeta. claro. Eu creo que todo o mundo quedouse ca mesma cara que nos quedamos nós. Que carallo está facendo este tío? Pero Sí, a bueno, verdade que foi unha situación cómica. A partir de aí, o Talavera, que che pareceu o equipo toledano? eu creo que foi máis corazón que outra cousa, non? Nos últimos minutos foi intentar arañar algo, pero sinceramente vexo que é un equipo bastante limitado. Non lle vin Sí, grandes cousas. sí, a verdade que Porque non mostrou moito. é un equipo, non, creo que dos peores equipos que pasaron por Espiñedo este ano, por non decir o peor. Sí, quizáis teñas toda a razón, polo menos en canto ofrecido, non? Bueno, vou Sí, dar unha nova que, bueno, unha nova que xa se ven cocendo a fogo lento, non? Por así decirlo, non? Que non a temos confirmada del todo de que isto vai a ser así, pero podemos vos decir quen é esta persoa, non? Que salía de feito na foto de celebración tal o partido, un rapaz alto, corpulento, como podemos decir de cor, non? Para que o distingades e quen sabedes de quen estamos falando, que Las, non? O ex medio centro de Talavera, de Fuenlabrada, non? E de algún equipo máis, estuvo na canteira do Valencia, é un 6, un medio centro, parece que é el que está adestrando con Clube Deportivo Arenteiro, e que, bueno, entendemos que está a proba ou estará para filmar, como houve algún caso no Verao, pero bueno, é certo que este xogador, non, con bastante experiencia en primeira ref, é un xogador que pois entendemos que virá para aportar nesa posición de 6 no caso de ser filmado. a ver, está claro que un dos postos máis importantes a reforzar neste mercado vai ser o do mediocentro. Sí, Entón, a ver, que postos buscarías ti un pouco, sen contar as baixas que poida haber? sen contar que non se marcha ninguén dos importantes, mediocentros e bandas. Medio centros e bandas, é onde vai máis necesidade, non? Sí, porque, a ver, arriba está Mingo, tes a Ochoa, tes a Nacho, se recupera en algún momento. Nacho non sei como estará ese asunto, pero a verdade é que non pinta ben de momento. É unha pena, porque na pretemporada estaba sendo do mellorciño que había. Sí, na pretemporada E despois fixo está... unha temporada. non me acordo o nome do outro Romera. dianteiro. Romera, Debe estar Romera. E bueno, a ver se tamén empeza a Fer, entrar pouco a pouco. evidentemente. Sí, entón, eu creo que arriba non hai grandes nomes, pero bueno, creo que a posición está ben cuberta. Nas bandas sí que estamos un poquinho máis limitados, non? Porque está Richarte, está Cuellar, está William, creo que xa. O sea, bueno, se queres meter a Ferreiro, pero
Ferreiro xa sabemos que é moito mellor por dentro. Podeche xogar. Entón. Outro día, de feito, xogan na banda dereita. Creo que non xogaba ali dende que bueno, algún partido cuarenteiro así esporádico puido xogar, pero dende que estuvo en Málaga, non? O ano anterior a chegar, que sí que xogou bastante por esa banda dereita, xa vemos o guante que ten, que o centro que lle pon nesa ocasión de Mingo de cabeza, pois é un espectacular, non? Un centro á altura de poucos xogadores da categoría. A verdad que eu na banda vino algo perdidiño, non? O sea, perdido. Que non entraba tanto en contacto ca pelota. E xa cando se empezou a meter hacia dentro, pois empezou a ser o Ferreiro de sempre. Nada, fixo unhas cousas outro día, outra vez que isto parece sinxelo del todo, pero é que é un xogador dunhas quilates que non ten sentido. A ver, sinceramente creo que é dos mellores xogadores da categoría. Sí. Pouca dúda. Por non decir o mellor. Habrá algún mellor ahora mismo por tema físico, de forma, etcétera, pero con esa calidade poucos xogadores hai. Ben, o sabemos e non nos lo cansamos de decir cada semana, non? É así. Bueno, pois nada, Darío, sei que andas por aí entre bambalinas, non? Como se suele decir, imos pasar co tema das notas, non sei se faremos unha pausiña, bueno, tú eres aquí o xerente, o capitán, o que manda entre as sombras, así que nada, pois vamos poñer as notas, deixote paso, tú me comentas. O mellor non o temos por aí. Ponte a cámara. Bueno, pois xa estamos de volta, nada, de momento pois estaremos nós por aquí, que contábamos con que viñera a Darío pas notas, pero bueno, ahora mesmo non se pode ser. Así que nada, tes tú por aí a planilla, Fiti? Para que me vayas un pouco guiando. Sí, teño por aquí máis ou menos. Vale, creo que comezabas ti con Alvin, non? Me parece. Sí, empezaba eu con Alvin, vale, o cal lle vou dar un 6,5. Daríalle máis puntuación, non, pero ese xogo de pés creo que o condicionou bastante. Houve un par de despexes que quedaron así a medio campo que se chegan a estar un pouquiño máis avispados, podíanos complicar un pouquiño a vida. Entón, baixelle un pouquiño a nota por eso. Pero bo partido. 6,5. Vale. Ahora vería Jordan. Viría Jordan. Non sei se Darío nos podes ir dando as notas por aí, vásnolas escribindo, se queres, e vamos chas, ou valas poñendo ti xa directamente, vémola e pasamos o siguiente, ou se queres escríboma e digo cheo a nota, o que tú prefieras. Jordan, pois un 4 para Darío, vale? Seguimos. Ben, perfecto. O siguiente en liza é Luca Lor.
vale? Lucalor, que esta vez sí que me toca a min. Lucalor eu voulle dar un 7,5, o bo de Lucalor. Vale. Bueno, creo que outro partido máis de Lucalor de solvencia. Creo que ahora xa chega un punto, non? Ou xa chega nun momento que dis tú, que xa parece o pan de cada día, non? De que que fai é moi sinxelo, pero ten moito mérito realmente. Pero creo que nos está acostumando moi mal, porque a verdade é que estamos falando dun central que non sei se en Cartaxena tiñan constancia desta progresión, pero que aquí está facendo unha progresión, non? Outra vez dicindo, de forma moi exponencial, non? Non crees, Fiti? Sí, de xeito, de acordo a principio de tempada que ninguén daba un duro por el. A base de minutos, é que están... Voume quentar, pero eu metería nos históricos de mellores centrais de Arenteiro. Vale, Xunto pode ser. con Javi Moreno, Ger... Sí, toda esa tropa. Sí, o sea, quentada, pero bueno. Bueno, volvemos, vamos aquí, que temos aquí ao señor Darío, que ahora xa nos pode acompañar para dar esas notas e despois xa nos deixa só ante perigo. Benvido, Darío. Faíseme raro, tes aí o micro, tes que darlle aí calor ao micro. Faíseme raro ter que te presentar, tele un mudo, me parece, faíseme raro Aquí estamos. que presentarte, que tal? Que pasa, energúmenos? Como estamos? Aquí andamos, unha semana máis. Ainda estaba acabando a celebración do domingo. Se me fixe un pouco longa. Pero cara, do Deportivo, dis? Sí, a do aspecto deportivo, sí. Moi ben. Non, eu é da que falaba. Oiches, antes pasamos a Jordan, dimos a túa nota, xa lle podes dar aí explicación, se queres, xa te pos en calor de cuestión. Sí, sobre o 7, non? Non, diches un 4, me parece. Ou foi, Sí, diño un 4. Sí. Sorprendeume, Sí. pero bueno. Sí, pues non me gustou moito ese inicio de partido hasta a súa lesión. Creo que lle colleron a espalda 2-3 veces e penso que Jordan evidentemente non está pasando polo seu mellor momento no Arenteiro e que creo que necesitamos claramente que recupere esa forma física e esa seguridade que tiña antes e que transmitía antes aí no carril dereito. Totalmente. Estou bastante de acordo. Non sei se o mellor para suspender o outro día, porque non sei se lle daría tempo, pero sí que estou de acordo no que dis, seguimos Eliseo, se non me equivoco. Eliseo de Eliseo, City. É meu. Pois, para min, o MVP do partido doulle un 8. Unha solvencia atrás que está sendo espectacular. O cambio de nivel que deu do inicio de tempada ahora é sublime. A marcaxe que lle fixo o dianteiro en todos os aspectos sempre se adiantaba, no corpo a corpo, por arriba, por abaixo, incluso nos balóns que lle mandaban a espalda, tirabas o chao e chegaba. Partidazo. Pregunta para os dous, moi breve. Vedes un Eliseo moito máis fino, non? No apartado físico, incluso. Sí, comentaba eu con un gran amigo desta casa, con Óscar no descanso, que, hostia, que parecía un tío completamente distinto ao Eliseo que vimos na pretemporada, non? Pero que, a ver, é que non sei cantos kilos pudo baixar, pero que ahora mismo está como un auténtico toro, 10 kilos tranquilamente, Pode ser, pode ser. E como dicía antes, Fiti, que vos estaba escoitando na sombra, grandísima noticia de recuperar Eliseo, ter a Eliseo, digamos, acoplando aí esa parella de centrales con Lor e que se están afianzando moi pouquiños partidos. Totalmente, a verdade. Está transmitindo, só para acabar, creo que está transmitindo a seguridade que precisamente lle faltaba a zaga con que, a seguridade que non transmitía Gorka. Sí, que compactamente, xeral, dos 4 integrantes, incluso, diría. E gracias a eso, o equipo crece de dende atrás. Vale. Non te saltes, Diego Moreno. Antes. Diego Moreno, ainda non o fixemos. Sí, Diego Moreno. Faltanos o lateral esquerdo, o andaluz. Que teu, ademais. Que teu.
Sí. Sí. Ujú. Vale, pois podeslle deixar a mesma nota, porque esa é a nota que lle vou dar a Brais Val, un 6. Estou gratamente sorprendido porque fai un partido bastante bo en líneas xerais. Creo que está moito máis cómodo nese ataque do Arenteiro, donde ele é o pivote máis anclado, deixando máis campo e terreno, non? Para os outros dous que lle acompañan, que outro día eran Bastida e Adilson. Eso fai que eles dous tamén se liberen máis. El quizás se sinta incluso máis cómodo, sen nadie ao redor. Vino moi ben no desplazamento en longo, fixo 3 ou 4 cambios de orientación, algunha ao propio Moreno moi bons e moi precisos. Que pasa? Que lle hubiera dado máis nota a Brais Val se non chega a ser por ese último erro que ten, que case nos custa non un gol, porque ao final non acabou en ocasión clara, pero sí nun chegamento moi perigoso, onde perde o balón co equipo totalmente desorganizado e un pouco incluso orientado hacia a porta talaverense, e creo que ese erro nos puido costar moi caro, pero bueno, creo que un 6 está ben, vindo do nivel de onde viña, creo que lle está facendo ben este cambio de adestador e este cambio de sistema, e bo partido para min o do outro día en líneas xerais de Brais Val. Efectivamente. Chicho. Pois Bastida, Bastida Fetiarres. Pois o que comentaba antes, non? Que vexo que un medio centro así bastante lineal neste momento, doulle un 5. Claro, creo que non despois dunha victoria non deberíamos suspender a ninguén, pero tampouco é que me gustase moito o partido que fixo. Non estaba moi participativo no balón, en defensa aparecía, pero non en grandes accións, partido de 5. Non sei como vedes vos, a mí deu unha sensación de que con Jorge Bastida cae moito máis nesas segundas xogadas a nivel ofensivo. Hubo 3-4 accións de que queda o balón medio morto e eses rebotes, esas segundas xogadas na área, e que daba unha sensación de que sempre chegaba aí Bastida. Non sei se era fruto Hai unha xogada da casualidade ou da... Lembro-me dunha xogada que lle queda o balón no borde do área grande, que ten para pegarlle, non? E pégalle que a esquerda. A máis, o meu comentario na grada foi: ten máis forza o milímetro na perna dereita que ese tiro. Son zurdo, teño que apuntalo. Ese foi, pero chegou o porteiro cagando. Pero sí que ten razón Darío, porque despois hai outra xogada na segunda parte que tamén chega moi ben ao borde da área, mete esa volea que tamén non iba moi potente, non demasiado escorada, pero sí que é certo que como que estaba un pouquiño máis solto, creo que está chegando moi ben aos finais dos partidos, Bastida, aínda sen ter o nivel que se lle debe de exixir a este rapaz, porque creo que pode dar moito máis, e levo repetindo moito, creo que está chegando moi ben aos finais do partido, veselle físicamente bastante ben. Sí, físicamente un animal. Pasamos entonces a Dilson. Seguimos. Pois mira, gustoume, creo que comentaba antes que pouco a pouco vai collendo máis confianza, vai collendo máis minutos e non lle está salindo mal a Jorge a historia de Dilson, que nos pensábamos que era un xogador completamente xa fora de dinámica do equipo e, pois mira, non me desagradou, 6,5 para Dilson. Sí, no seu rol, perfecto, quero decir. En certos contextos, pois a Dilson vai ir ben se fai isto. Sí. David Ferreiro, Milito. Hoxe toca a min o Gran Ferreiro, creo que xa facía tempo que non me valoraba. Un 7, creo que lle din, me parece, o bo de David. Sí. Bueno, pois partido que outra vez deixa numerosos detalles polos que paga a pena pagar un asento, unha entrada, un abono cada tempada para ver a este home. Dúas, tres accións, recordo aí como unha parede, non, de taco que devolve a parede co tacón. Bueno, centro que pon nesa ocasión de Mingo de cabeza, bueno, un feixe de detalles, despois como se ven, como se asocia, como busca os compañeiros, como trata de correxilos no campo, pois un notable para o gran David Ferreiro con ese 7. Espectacular, non? O de Baños de Bovalgas. Fixenme no partido nun detalle no que creo que foi Mingo, non? Que lle busca un desmarque. Ferre, bueno,
recrimina así unha xogada, xa no seguinte xogada levanta a mão, todo ben, estamos de acordo, a xogada está... os dous xogadores tiñan razón, ese é o Ferre que queremos, non? Que apoia os compañeiros. Contaxe. Sí, que non esa desesperación que tiña nos outros partidos. Sí. Foi un pequeno detalle que me gustou moito. Bueno, imos saludando a xente. A Luci debe de andar vendo o Barça porque ven agora no descanso do partido e incorporase a emisión. Seguro que como ese máis xente. Ainda estará no fondo. Sabes que te queremos ben, e ademais o Blaugrana non son as túas cores. Imos seguir con quen nos toca agora? Con William de Camargo. William de Camargo. William de Camargo para Fiti, non? Ou para sí, a ver. Para Fiti. Para mí, por favor. Dinlle un 5,5 que podía dar máis, non? Pero sí que é o que comentamos ao principio, non? Que defensivamente ainda lle costa un pouquiño. Sobre todo nesa primeira parte no borde da nosa área, que ten o balón en vez de escupilo ou darlle ao porteiro, quere intentar regatear, sorte que lle pitaron falta. Son esos pequenos detalles que fan que a nota se lle baixe un pouquiño máis. Pero creo que estivo bastante participativo en ataque, aínda que hai algúns compañeiros daqui do bar que non pensan así, pero bueno, así están na casa sen opinar, non? Hostia. Chamante por aí e non sei a quen. Hai que mandar, porque creo que a tirre que se lle ten a este xogador nestes últimos 2 partidos non é lógica. Vamos creo que... William... Sí, perdón, pensei que acabaras, Fiti. Claro, o que estivemos comentando ao principio do partido, non? Que esos está encarando moito, buscando accións individuais, está conseguindo córners, está facendo paredes, gracias a xogadas súas estás abrindo espacio. Creo que está en boa dinámica. Darío, gustaríame incidir un pouco no tema William, porque a verdade é que eu xa comento ahora, pero que che está parecendo o bo de William? Bueno, pois que é o rol que deberíamos esperar de William de Camargo, que creo que a mí surgía medio a dúda hoxe a mañá, cando vexo má cabeza o partido de William, si Borg firmaría este nivel de William daqui a final de temporada, en todos os partidos. Sí, claro que eu este é o mínimo que lle pido a William, é dicir, eu se me dá isto 20 minutos, 30 minutos de bo fútbol, incluso saindo dentro do banco, que incluso vexo máis nese rol de xogar a alguén pola esquerda, Cuellar pola dereita, quero dicir, ou incluso en partidos onde vas ter a batuta, como é neste contra o Talavera na casa, que salga de inicio, neste tipo de contexto e con este nivel que está, polo menos de tentalo, de non desaparecer, de non xogar hacia atrás, de como que con el non vai o xogo e intentar, bueno, pois facer algunha xogada como a que fixo outro día na banda, que casi saca ese balón por la línea de fondo e casi se mete dentro e acaba en córner. Quero dicir, xogadas que suman, que che provocan cousas, que che xeneran balóns parados, que che pode xenerar unha ocasión. A min este William firmo daqui a final de temporada, pero quero velo. Sí. A min gustoume, é o que dis tú. É o mínimo que se pode esperar. Exactamente. Sí. Vale, pois creo que seguimos con Mingo para ti, Darío. Doi un 7, non sabía se darlle un pelín menos por esas ocasións que fallou, pero creo que a primeira é moi clara. Ben é certo que esa segunda que tende a boca jarra e de cabeza, home, evidentemente púdose mellorar, pero bueno, a min é o que non lle supen dar nunca de cabeza, pareceme que ten moito mérito rematar esos balóns, el puxo ya moi abaixo o porteiro para que a tan pouca distancia sexa moi complicado. Para mí foi máis mérito do porteiro que de mérito dele. E despois, pois mira, o premio do gol, que creo que o merecía como comer, creo que estaba xa desesperado por marcar, e que cando non che entran, pois mira, foi che entrar digamos, na que menos o merecías, como quen di, non? Nunha xogada así de pillería, sacas, e ainda boteu no pau, a repetición esa vese moi ben cando algún energúmeno desos que hai no fondo, pega no pau e xa botaba armados á cabeza. Quen serán esos energúmenos do fondo?
Eu desde onde estou non os distingo. Xa che o paso eu despois. Gustouche ver o partido na grada, Non estuvo mal, pero non é o meu hábitat. Sigue, Darío, que me estaba parecendo bastante interesante. Non nos Nada, desviamos. eso. É que, pois mira, na xogada máis, digamos, non quero dicir menos meritoria, pero bueno, na máis aleatoria... Eu penso que era o remate máis difícil dos tres, o do gol, Sí, desde logo. Aparte quixo incluso. esquinar tanto que aparte pegou ya está como con ganas. Pero bueno, pao pa dentro e esperemos que volte o mingo das primeiras xornadas. Pois sí, a verdade que sí. Alfa, Pois Milito. nada, Alfa, creo que lle din un 5, me parece, non? Creo que entra por Jordan, crea, está ben ofensivamente, creo que incluso aparece el nesa xogada da falta do gol, non sei se incluso é a quen lle faga falta, ahora de memoria non me lembro, pero creo que por aí andaba, fixo algunha xogada de bastante mérito, sí que é certo que para atrás lle costa un mundo, hai un par de xogadas aí que non sabe defender moi ben nos minutos finais, pasan un balón por diante, non sei, creo que titubea moito, non, para atrás, tamén se lle nota que debe de estar mermado físicamente, porque leva unha vendaxe moi aparatosa, pero sí que é certo que é un xogador que atrás non imprime toda esa confianza que debería. Pero bueno, hacia adiante é un rapaz que vai bastante ben, que evidentemente ten moito que pulir e moito que mellorar, pero bueno, un 5 para o bo de Alfa, e partido que cumpriu. Dani González, City. Pois dinlle un 5 tamén. O que comentamos antes no análisis do partido, xusto coincide a súa entrada nese baixón do Arenteiro, non digo que fose por a súa culpa, pero sí que, bueno, parece que o Talavera neses minutos pois incide un pouquiño máis no xogo e Dani pois non entra tanto en contacto co balón. Sí que é certo que cada vez que teña o balón vese que ten calidade neses pés. Vese que non ten moita máis calidade que Brais, moitísima máis que a Dilson e notábase ese toque. Pero tampouco que fixese unha grande cousa, entón un cinquiño aí. Veña, perfecto. Paso entonces con Cuellar, se non me equivoco. Aquí o Sí, o bo de Jaume. Por vou dar un 6,5, porque foi o asistente do gol, como dixo antes Fiti, estuvo super astuto aí. Aparte, víase que estaba aí esperando a que Mingo se dera conta, en canto Mingo se deu conta, a plaza ya soltou, e que, bueno, pois para eso que pedimos de Cuellar, non? É que, evidentemente, que recupere ese estado físico que se ve que non está ao 100%, porque creo que esa digamos, línea de ataque Ferreiro, William de Camargo e Cuellar con que estén ao bo nivel, un bo estado físico, cuidado, pode nos dar moito. Estou de acordo. Martín Ochoa, Milito. Martín Ochoa era meu. Sí. Correcto, SC lle puxaches. SC, certo. Cousa que como non lle puxe a nota... Polo caño que fixo ben merecía... Sí, hai unha nota. Sí, pero despois seguiu, cando podía haberla soltado e perdeu o balón. Pero bueno, entrou con ganas, acórdome nesa xogada que non sei se é a mesma que despois rouba o balón. Sí, son unha das seguidas. Que presiona, mandas unha carreira patadas de 50 metros a sprint detrás do par, evidentemente compromiso, pero evidentemente non me chega para probar e evidentemente non o vou suspender. Entonces, pues, doi un SC e creo que é o normal. Creo que entrou no 88, de feito, unha cousa así, me parece. Xa o final. Ou incluso no descuento, non me acordo de memoria. Exactamente. Bueno, pois... Fitiarrez, xa para acabar, entendo que SC tamén, non? SC, sí. Aquí non hai nada que comentar. Entra para meterse nesa línea de 5 e acabouse. É que non tivo tempo a nada. Sí, nada destacable. Pois nada, se queredes leemos un segundo mentras pincho a clasificación, leemos aquí os... pero tenemos que evaluar a cuesta. Digo eu, sí, perdón usted. Jorge Cuesta, Milito, podes empezar tú, veña. Veña, un 7 a Jorge Cuesta. Un bo partido, bo plantexamento,
generou o equipo, sí que é certo que na segunda tuvo algún bache, pero os 3 puntos son importantísimos, cortar a xira é importantísima, e me parece que sobre todo o discurso que ten, incluso para min fai que lle suba nota, pois porque eu estou nesas rodas de prensa, sinto a enerxía que transmite, sinto un pouco esa naturalidade, evidentemente seguro que a podes ver igualmente nos xogadores, como lle transmite as súas ideas, entonces pois creo que estamos en boas maus con Jorge Cuesta. Sí. Pois eu voulle dar outro 7 tamén. Sí, polo menos un 7. Un entrenador que se non lle dou 8, con que tarde un pouco máis, igual lle dou 8. Como me quedas un pouco, non? Un adestrador que me gusta, como diste o Milito, creo que lle está sabendo transmitir aos xogadores esa filosofía, creo que os xogadores, bueno, que se di que cambio de entrenador e parece que xogan que están cunha marcha máis, pero pasan os partidos e siguen con esa marcha. 3 partidos, creo que o equipo sufre un cambio brutal en positivo, un cambio de mentalidade, de actitud, de que se creen, de seguridade, de que se creen no que están facendo, non? Eu vexo un equipo que cree e confía no que fai e ao que xoga e que creo que esa é a base, non? Para lograr os éxitos nesta categoría. Así que nada, moi boa puntuación ao bo de Jorge Cuesta e, por fin, un entrenador xa non no Arenteiro, non, nas categorías que fala claro, normal e sin tópicos. Totalmente. Pois eu tamén lle iba a dar un 7, así que outro setiño máis e o mellor resumo que se pode facer a Jorge que cando todos estamos de acordo na mesma puntuación, no mesmo discurso, é porque está facendo ben as cousas. Non hai máis que decir. E despois o que di Darío, esas rodas de prensa, pois son moi divertidas, non? Sobre todo nese momento no que lle faste a pregunta, pareceume espectacular a súa resposta, o sea, campechano total, ainda se está rindo, xa analizaremos a semana que ven. Moi cercano, pois é o que di, non hai eses tópicos de contesto que teño que contestar, expláyase un pouquiño máis, fai as cousas moito máis naturales, eso transmítese nos xogadores, na grada, que pouco a pouco parece que todos volvemos a estar en comunión outra vez, non? Sí. Pois sí, vale, pois eu desta vez non vou gastar o comodín, o único que podería gastar o mellor no de Jordan, pero bueno, creo que é moi personal, porque ao final sí que é certo que está en baixa forma, por así decirlo, e ten o tema da lesión, entonces bueno, creo que sería a única, pero non, eu desta vez non vos uso comodín, estou bastante de acordo en todo o que comentaxen desto. Pois nada, quería comentar aquí un mensaxe que nos poñía Que comentarista. Que comentarista, que o pensei outro día e, bueno, define aí o fondo pegado á cantina como fondo ultra, non sei se me atrevería a dicir tal cousa, pero sí que o pensei outro día e non recordaba a última vez que o Arenteiro atacou na segunda parte para ese lado, Sí, facía tempo que non atacaba e eso creo que se nota, o sea, será unha tontería e tal, pero creo que é como unha especie de ritual para eles, non? De sempre atacar na segunda parte hacia ese lado, non? Pero sí que facía o mellor 4 ou 5 partidos na casa tranquilamente. Pois non sei cantas jornadas van, pero nesta temporada igual era a segunda vez que pasaba, Poderíamos buscalo, sacar unha pero... estadística, Milito, de ratio de vitorias, derrotas. Podemos buscalo. Non sei, ao mellor incluso Unionistas, non me acordo o día de Unionistas, que foi a outra victoria na casa, non me acordo se atacamos, ahora mismo non me acordo de memoria, pero bueno, é cuestión de mirar o resumo aí nun momento e xa o sabemos, pero sí que é curioso eso que comenta, que é bastante real. Sí. Nada, falaba por aquí a Luci que veo o gol domingo desde o fondo, que ti non estabas, e por eso se acercou ela por ali. Estaba enfermiño, Luci, non te quería contaxiar, entonces aparteime do mundo. Sí, mellor contaxialos come pipas. Exacto, que eso es total, ainda que estén constipados non abren a boca igual.
Exactamente. Bueno, pois nada, eu despídome, pincho vos entonces Pincha, con sí, pincha novas. clasificación, Vale. sí, xa en novas, pasamos xa en novas e pinchamos a clasificación, damos o resto de resultados e xa pechamos por hoxe. Vale. Veña, perfecto. Vamos entonces aí ás novas. Bueno, pois nada, xa estamos de volta, xa se nos foi Darío que debía de ter fame, tiña que ir papar un pouquiño uns bons bolos preñados que sei que lle gustan tanto ao señor Darío, que aparte dánselle moi ben, fainos moi ben. Hai que decir un día que nos invita ali a Vigo que faga unha remesa deles, eu sei que se lle dan moi ben. Bueno, xa nos deixou por aquí pinchada xa nos deixou por aí pinchada a clasificación. Bueno, sigue primeiro o Tenerife, non? A verdade que un Tenerife, pois, outra vez que titubea, non? Como que iba gañando outro día 0-2 no Anxo Carro, na segunda parte o Lugo reacciona, volve a empatar e, bueno, aí está que outro día nos gaña a nós, pero hoxe volve ter dúbidas, o xogo contra nós tampouco foi unha cousa do outro mundo e, bueno, parece que isto non está tan sentenciado como creíamos que estivera con este Tenerife tan en primeira posición. Segundo, Racing de Ferrol, con Celta B empatado a puntos con 27, Real Madrid Castela cuarto con 25 puntos e quinto Real Avilés, que está sendo a revelación da campaña, con 24 puntos. Tamén Mérida anda por aí cos 24, outro dos que chamábamos favoritos, non, Fiti, que víamos que tiña un bo plantel a inicio de campaña e non comezou moi ben, pero que xa creíamos que tiraría para diante, gañou. Sí, comenta. Parece que xa colleu ritmo e claro, candidato arriba, para estar arriba. Sí. Un saludo ao noso amigo ex Club Deportivo Alenteiro, Martín Solar, que seguro que nos está vendo. E nada, pois que sigan así, non? Que lles vai moi ben a cousa. E nada, pola parte de abaixo, aí temos un pouco como está a situación. O que decíamos, marca o posto de salvación esa Ponferradina despois dese empate onte en Salamanca con Unionistas, onde a verdade que deixan tamén perder unha renta de 0-2, fan unha segunda parte bastante criminal, creo, no meu modo de ver. Creo que incluso pode haber empatado antes Unionista porque creo que hai un penalti claro antes do que pitan a favor de Unionistas e despois ainda co 2-2 Unionistas ten un par de ocasións para facer o 3-2. Cuidado coa Ponferradina, que non é a Ponferradina nin de outros anos, nin do ano pasado. Xa recordamos que o ano pasado gañamos ali, evidentemente, pois o ano pasado era o ano pasado, pero este ano non confecciona un plantel que digamos ti que asuste, que mete medo. Ten bons xogadores, evidentemente que sí, pero chegamos nun bon momento para poder incluso pensar en conseguir incluso os 3 puntos. Xa aproveitando isto, a ver se Darío me escoita ou me ten por aí de fondo, porque nos esquecimos da porra, darémosla ao final de todo, a ver se me pasa. Así que nada, en descenso hai o tedes, non? Cacereño 17 puntos, Guadalajara 17, non, perdón, Osasuna B 17, Guadalajara 17, Cacereño, Alenteiro con eses 13 puntos e Talavera ahora colista con 12. Como ves esa parte baixa, Fiti? Pois creo que o que pensábamos todos ao inicio da tempada, non? Que os equipos chamados a estar abaixo, pois son os que están abaixo. Quitando a Ponferradina, que sí que está sorprendendo negativamente. Sí, sorprende un poquinho. Creo que aí faltanos o Guecho, e creo que serían os equipos que dixemos todos ao inicio de tempada, non? Se non me equivoco, en algún programa debemos comentar de quenes estarían por abaixo, e se non me lembro mal, foron todos estes. A mí o tema do Arenas de Guecho xa é un club que, bueno, eles non teñen a culpa, pero a min pareceme que todo isto está desvirtuando moito a competición.
o tema da artificial, o tema de que fora da casa son un equipo e na casa son outro. Creo que non sei que porcentaxe de puntos deben de levar na casa, pero seguro que unha barbaridade. Este fin de semana gañan un Atleti B que ven unha xira espectacular, facendo moi bo fútbol, le gañanlle 3-1 na casa. Quero dicir que estos son cousas que a verdade que fastidian un pouco, sobre todo equipos humildes como Arenteiros, equipos como Unionistas que tiveron obrigáronlles a facer o cambio. Pareceme algo que a verdade que desvirtúa, isto sí que desvirtúa unha competición. Pero bueno, evidentemente que lle vas facer. Non pode ser que un ano mandes a Unionistas a cambiar todo o céspede e agora con estes por fagas a vista gorda. No, e aparte que o tema é que tanto este equipo como Europa, en principio, non me teño informado máis nestes últimos días ou semanas, pero creo que despois, evidentemente, na segunda volta creo que vai cambiar a cousa, van xogar en herba natural, e xa non é que desvirtúe esa competición nesa primeira volta, que desvirtuala na segunda en relación aos equipos que si visitaron Guecho nesa primeira volta, ademais. Quero dicir, non sei, me parece unha chapuza da competición e da federación espectacular. Pero bueno, isto é o que hai e xa sabemos o que pasa por esas altas esferas. Sí. Nada máis, isto no tocante a clasificación, pues, a Darío, se me escoitas, podela quitarla aí, que xa queda totalmente repasada. Esa clasificación, xornada 15, grupo 1 da primeira ref, xa salimos da última posición e xa enfocamos o que esa posible remontada, non? Que queda moito que facer, pero bueno, con esa victoria, pois é un bo comezo. E agora, pois, como xa estamos na sección de novas, estamos xa para acabar, non sei se queres dar ti os resultados, Fitio, telos ou sábelos de memoria. Non teño apuntado, non? Dou no seu por aquí, que teño por aquí o tema, o que pasa que hai veces que se me peta un poquinho esta páxina de onde consulto eu, pero non, agora non é o caso. E bueno, este fin de semana deunos a boa nova, non? O Arenteiro Senior, o primeiro equipo, neste caso, pois os outros dous equipos seniors deronnos o que foi as malas novas, non? Tanto o Arenteiro femenino, que perdeu na casa 2-6 contra o filial do Victoria Fútbol Clube, por un resultado de 2-6. Evidentemente, este equipo semella un dos 5 ou 6 equipos que van estar aí loitando polos postos nobles. Quizáis non é a liga das nosas, pero bueno, competiron seguro que sí. Non puiden ver o partido, pero bueno, ainda que sexa un 2-6, pode ser un resultado moi engañoso. E bueno, as rapazas siguen aí con 12 puntos en media táboa. Sí que se lle acerca un pouquiño máis os postos de abaixo, pero bueno, evidentemente, a semana, por exemplo, van... Bueno, isto debe de estar mal, porque me poñen que van xogar a casa da Victoria outra vez, pero non sei se é así, a verdade. Pero que debe ser outra victoria, porque hai 2 victorias, polo que vexo aquí. Sí, debe ser outra victoria distinto. Moi curioso, a verdade. Non estou moi posto nesta categoría, entonces hai ás veces estes erros, non? No referente no referente ao filial do Arenteiro, o equipo masculino, perden un partido que me din que é tolo, como tamén o foi tolo de Maside, que tamén teño que comentalo. Un partido que foi tolo no Arenteiro B, 4, Viana 5. Un partido destes de moitos goles, non? De tidas e vidas. Fai que o Arenteiro, bueno, se quede aí instaurado nesa 10ª plaza con 16 puntos. O Viana chégase, empata a puntos con esta victoria. E bueno, a verdade é que xa empeza a quedar moi lonxe a parte alta, sobre todo o líder, un intratable Rayo 21 con 14 de 14 partidos gañados. Un espectáculo debe estar sendo este equipo na categoría. E bueno, pois o Arenteiro B aí en metade de táboa, que bueno, isto preocupa un pouco porque o mellor chega un punto da tempada que nin para baixo nin para arriba, non? Sí, e deixase levar, sí. Cando non xogas nada nin por arriba nin por abaixo, pois... Sí, eso é preocupante, porque despois, ao final, deixas de competir, non? O que dis tú, pero bueno, moito ánimo, ainda queda moito a ambos os equipos que non sacaron os resultados agardados, pero que agardemos que a próxima semana, pois, que poida ser, non? De feito, pois o Arenteiro B a semana que ven visita o campo do colista, o campo do Cortegada,
e bueno, pois unha boa opción para o mellor sumar de 3. Sí. E pouco máis, non sei se queres comentar algo máis, xa comentamos o non creo, sí que o comentamos, non? O posible fichaxe de Las, non? Sí. O xogador Home, non que sei aparecía outro día. se queres comentar o run run do que pasou na cantina. Eu deixote, evidentemente, unha nova, podes comentalo. Comenta se Non, a queres. ver, creo que todo o mundo xa o sabe, non? De feito, nós estábamos na grada e chegounos o rumor de, bueno, que certos xeareiros do Arenteiro, non? Pois que increparon o director deportivo. Creo que, bueno, todos estamos ata as narices dese director deportivo, pero creo que hai que guardar as formas, non? Eu entendo que estén desesperados, pero teñen que ver tamén a parte negativa desto, non? Que xa non é só o que afecta ao club, senón o que pode afectar á plantilla. Depois quero destacar outra cousa máis moi positiva que sempre se comentou, non? De que Diego está nas boas e nas malas non suele estar tan ben, e quero destacar o seu xesto o rematar o partido no que vaise abrazar con algo, non? Eu fui o primeiro en criticalo nese partido de Copa cando tivo ese xesto feo, e quero ser o primeiro en agradecerlle ese xesto co seu compañeiro, non? Pareceme un xesto que lle honra. Sí, sí, E son totalmente. así as novedades así que pasaron así o fin de semana. Sí, eu falando dese lance, eu evidentemente escoiteino, non? Polo que me contaron, e bueno, pois estou de acordo en que nós aquí somos os primeiros que xa sabedes que, bueno, que nós pois en moitos aspectos non comulgamos cas maneiras, formas e actuacións da dirección deportiva, pero creo que en ningún momento creo que este ben para o entorno do Club Deportivo Arenteiro, en menos en mitad dun partido, no descanso, nunha zona de xente, non? De fluidez de moita xente nese camiño de ir ao bar ou non ir, pois o mellor creo que non é momento nin maneira, e moito menos pois intentar o mellor, evidentemente non quero usar palabras que non estando diante non podo tampouco xudgar, pero creo que non é a situación nin o momento para facelo, vamos. A partir de aí, creo que aquí hai que unirse todo o mundo, a única forma de sacar isto adiante é traballando entre todos. Evidentemente hai que criticar o que hai que criticar, e cando haxa que criticar, pero evidentemente creo que cando o árbitro pita, os xogadores están no verde, e todo depende dos xogadores e da grada, aí hai que estar uns con outros a morrer, perdón, e se isto vai mal polo que sexa, e saen as cousas mal, e ao final non se consegue o obxectivo, pois xa haberá tempo para criticar, ou para despotricar, se queredes chamalo, ou para pedir responsabilidades, etcétera, etcétera. Mentras tanto, pois isto é o que hai, creo que os que menos culpa teñen son os rapaces que están no verde. Totalmente. E nada máis, A recordamos porra, non? a porra, eso iba agora, partido, sábado, Ponferradina, 4:15 da tarde, boa hora para viaxar, e agardemos ver a máxima xente posible. Que resultado das para ese partido, Fiti? Pois confiando en Lor, en Eliseu, voulle mandar un 0-0. Vale. Darío por aí chívame que lle pon un 0-1, ese resultado que tanto lle gusta. E eu, pois, vou cun... Non son tan optimista como vos, pero creo que vimos puntuar. Eu vou dar un en Ponferrado, sábado. E bueno, pois eso é o que nos toca, eso é o que veremos que pase seguramente xa o próximo lunes en horario normal, 8 da tarde, pero bueno, entende que onte foi festivo, cada cal tiña os seus que faceres, eso, esperamos estar con vos aquí a próxima semana, luns, esperemos que con máis 3, que serían unhas novas tremendas antes de acabar ou de encarar esa última semana antes do parón. Fiti, onde nos vemos, cando nos vemos, o máis importante, o luns. Vémonos na cantina sumando de máis 3. Así me gusta. Pois moitas gracias a todos e un saúdo a todo o mundo. Veña, hasta logo. Hasta logo.